Benvidos a Santiago, sí, este sábado temos un plan, tedes que tomar nota a partires das 8 da tarde na sala Capitol Ruxe Ruxe presenta no bodisco que se chama Un Mundo Perfecto Canto de ironía hai neste, neste título, Bituco? Pois hai, hai pouco de ironía, hein? moi pouquinho eh, O noso disco anterior era un disco que era unha historia de ficción que era un rapaz que se levantaba pola mañán e vía que o mundo era un desastre, que si problemas económicos, que era como unha pequena eh sí, como unha pequena ópera rock, non, o uh -huh. tipo pasaba fatal e acaba todo nun drama brutal. Entón, eh neste disco a idea era darlle unha volta de folla a aquilo, eh e realmente mostrar un mundo que que realmente un mundo É un sitio moi fermoso e o mundo é un sitio perfecto para, para nós non para os seres humanos. Outra cousa é que, que despois pois, bueno, se vai afeando por outros motivos. Pero, pero entón, este disco fala todo en positivo de, do que realmente mola estar vivo, do que mola ter soños do que mola respecto pola mañá é afrontar a vida con ilusión e con optimismo. O sea, o mundo perfecto o que o que vides dicindo eh polo que leveo entendido non é que eh, depende de cada un de nós non de crear o noso mundo perfecto. Si, sí, porque ao fin de ao fin e ao cabo queremos que, bueno, pensamos que o mundo é algo que se vive de maneira individual, non? Que o teu mundo é diferente do meu e, e cada ser humano sobre a terra ten un mundo diferente. Entón facer o teu mundo perfecto, que ao fin de contas é un mundo de ilusións, non? Ter ilusións. E de deso fala este disco. 19 anos. Si sí, eh, oficiosa oficialmente de 19, xa oficiosamente 20 porque começamos a ensaiar no ano 95. Despois de 20 anos un correo perigo, non? Sí. Eh de de aquilo de o lo de los viejos rockeros nunca mueren, pero sí. acabar algo que pode ser eh un pouco decadente, non? Ou corre o perigo de de estos señores que a min parecen moi maravillosos, de estos uh -huh. señores que realmente pois na súa vida pois son médicos ou son eh, electricistas e se xuntan as fins de semana e, eh, e eh, fan band, e eh, crean unha banda, non? Estamos de camiño xa. Non, pero vos, pero que vai a decir, vos estades eh nun dos mellores momentos da, da vosa carreira. Eu escoitando temas deste deste mm, deste último disco de Un Mundo Perfecto eh, sempre tendemos a poñer a equiparar non a, a poñer mm. exemplos para que a xente entenda o que queremos falar eu quero dicir que, que a min soame A, a elegancia dos grandes roqueiros deste país que para min particularmente pois pode ser loquillo ou pode ser bumburi, por exemplo, non? Uh -huh. E eh este último disco vosso ten esa elegancia, esa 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 limpieza nas letras, esa ese son. Joa, moitas grazas, non? Eh por por velo así, pero si, sí, a ver, noso, o que sí que temos a idea é de, de... E despois de 20 anos é moi difícil eh, ter esa esa eh, ter esa capacidade, non, de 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 lograr ese, esa concreción, que o que quería decir. Sí, pero o paso dos anos, Carlos, dá unha cousa que, que presta moito, que é que vas perdendo un montón de presuízos Pero podes coller vicios. Tamén, coller, supoño que sí, pero... pero... O ir, o ir ao seguro, o que, o que funciona co, co, te, co, teu público. Sí, pero eu, eu, creo que hai canción neste disco que, que fai 15 anos non, non nos atreveríamos a gravalas, pois porque son... Eh, cancións que falan de sentimentos ou que falan de cousas moito máis eh, persoais e o mellor pois, tiñas unha serie de presuizos que non che permitían eh, pois de, que, que a xente coitara o que a xente ouvira non? entón perdimo, perdemos polo camiño prexuizos, eh, perder prexuizos é unha cousa maravillosa eso se te fixas non? cando falas con xente moi maior con xente de 80 anos ou, ou moi maior que na mellor ainda son máis mozos que nós pero pero que que din, que falando o que pensan, e que digo que pensan nin, non son políticamente correctos, nen teñen ningún tipo de medo a a molestar ou ou non teñen, hai, se te ven feo din xa que feo estás, claro. Carlos estás horrible, e se te ven feo a xa que co estás. Sen máis, non? Entón iso é algo que cos anos creo que que o ser humano mellora un montón, non? Prender presuízos e perder medos, porque ao fin de contas eh aquí somos todos iguais, eh e todo depende das nosas relacións do, de, entre nós, uns cos outros. Entón, iso que hai que realmente cuidar, é a mellor maneira, é a sinceridade, é non andar eh, pensando cosas que non hai que pensar, hai que ser moito máis simples, é, eh, é por aí, pois, pues, un pouco este disco, é un disco moi simple, ti antes, é certo, as letras son moi directas, non hai que darlle, non hai que buscar poesía nelas, nin buscar ninguna volta, porque o que din está aí clariño. Pero non pensemos en eh simpleza como como algo pexorativo, caide carabisco, é a esencia, non? Cando claro. cando se fala de esencias, a esencia é a simpleza, non? A, con, a a a concreción, a concentración de todo. Pois pues, eh, claro, supoño que que cara, cada, quen pois, pues, pois, pues, eh, pois pues, hai, hai, xente que fai música, non, o que fai cine, o que fai, o que escribe, pois pues, dando moitas voltas, eh, o arte, claro, en fin, pois pues, cada un uh, colle o camiño eu, que eu, colle. O que dos anos, eu ca, cada vez podo menos ca intensidade. Claro, a min pasou un pouco mesmo, eu cada vez estou como gusta máis as cousas eh, sinxelas, pero co cine, eh? Sí. Cada vez presto máis de, de, de cine antigo que che contaba unha historia. Sabes, ben que, contada. Que non pasaba nada, sabes? sí. non había que darle 40.000 mil sí. voltas ao guión, nin había que que poñer sangue nin poñernos sé, e nada, no, son historias bonitas penso es que moitas veces o problema é dende que dende o de momento en que a arte se mecanizou e ten que responder a patróns, non te que falabas de dunha historia de dunha película, unha historia simple, agora eh tens en conta que no minuto 10 ten que haber un un sí, sí. un xiro porque senón non o espectador tal no minuto eh, cando, cando a, a creación eh, ten que ser libre non sí, sí. É como se, como se houbera pouco tempo e temos que consumir a toda velocidade información, eh, e información e eh, que parece que non temos que, que non somos capaces de disfrutar dun momento de tranquilidade dun momento de relax no, eh, no arte tam, no arte tamén pasa iso non o cine é un exemplo clarísimo claro, cada un, pois, eh, con seus gustos non faltaría máis eu cada vez eh, teño máis ganas e tamén segun me vou facendo máis maior de, de disfrutar de que a vida pasa xeito, sabes? que no pasa nada, tenemos tiempo. <laughs> Apostar por lo galego, no año 96 y... y todo el mundo diga, ah, que qué bien, y, uh -huh. y Candoche diga eso, pechaportas. Eh... Mira, para nos eh, fue una cuestión de naturalidad, no porque eh, no somos de en, en Arins no se fala castellán, uh -huh. en Arins expresámonos en, en, en galego, obviamente, ¿no? en alguien que habla castellán. Eh, E cando te pos a facer música, si é certo que pois, pues, a música que escutábamos nós cando éramos cativos que viña a ser a, pois, pues, a música da movida, o punk que chegaba do, de Inglaterra, e... bueno, música en español, en inglés, fundamentalmente, non? E... ata que tamén descubrimos que había xente que facía música en galego, entón iso abriu ese foi como se nos abrían as fiestras de, ai, carai, se nos... Eh, que ben, non? Que podamos... Que realmente temos tamén modelos eh, nos que nos que vernos claro. e eh, que poidamos tirar por aí. Entón, Claro, eu non entendo, non entendería, non a música, as cousas que conta Ruxa Ruxa nas súas cancións en castelán. Eh ostras, é que non se non non ten lóxica, nós somos temos unha maneira de ser, temos unha maneira de pensar, unha idiosin unha idiosincrasia moi marcada. Eh as cousas que contamos nas cancións, pois están pois moi cerca de nós e claro, facelo nun idioma que non sei se o galego sería eh moito máis difícil, fundamentalmente moito máis difícil. Entón non botamos contas comerciais, obviamente, pero creo que nunca na vida nos prexudicou, eh? eh, feito de cantar en galego, todo o contrario, creo que nos non, ajudou moitísimo. No, eu penso que, que, que non é un hándicap eh, cantar en galego, penso que noutras, noutras linguas do Estado, sí. eh, por exemplo, en catalán, hai, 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 hai grupos que cando dan un pelotazo en catalán, teñen moita máis repercusión, porque, eh, pois, pues, os apoian máis, parecenlle como moito máis indie, sí. Manel, estou pensando, Manel por es espectacular, Claro, es Manel, espectacular. Claro, máis vendido no estado español, claro. un. Bol. Eh, e se si pasan galego queda como unha rareza, xa non se vende tanto como indie. A eso me refiro, sí. hai como siga vendo presuizos. Hai moitos presuizos, eh eh e eh, tamén creo que hai pouca sensibilidade, non, que a música en xeral, non? Eh estamos agora nun medio que está pois, pues, que vou dicir non está apoiando pois pues, o o noso disco, e eh, nos encantados. Eh Pero en xeral si sí que notamos, non que os medios eh un pouco a música do país dan un pouco a espalda. É unha realidade sí, sí, claro. eh non hai máis que abrir a maioría dos xornais deste país, puñer as teles ou puñer as radios eh e que saque un disco Vellóncé, pois eh a mellor eh, pecha un telexornal do dun claro. dun dun dunha canle galega e que saque un disco ruxiruxi, pois non, cando realmente é un pouco absurdo porque De, entendemos que, que... É unha cuestión de carne neste, neste exemplo que te uh, puxe a Igual non vale un valo exemplo, vale. Pero... Pero ao final sí que na música tamén se vende moita, moita, moita carne. Sí que se vende, to... sí, é certo. Non sei, sé, eu quero pensar que... É que estou pensando, estou índome a outro, a outro exemplo. Se Tony Bennett, Tony sí, Bennett sí. non sacaraste Nadal o disco con Lady Gaga, sacamos a Riga deses deses dueto, ¿no? Sí. Si Tony Ben sacase un di, un disco, tampouco pecharía o o o telexornal. Pois pues igual, non. Porque claro. porque é un cacho de carne enrugada, xa non. Xa xa xa, eh, Non sei, en calquera caso eu o creo que cousa é poñer Gogos, non sei. Eh, eh temos que dárllogo a pensar ese tema. Eu que creo que Non o estou que... justificando Digo, estou sí, intentando sí. facer unha radiografía da realidade da música, non? Que a música por si sí soa non vende. É certo, é un momento... Pero, sin, eh, ainda así, eh, imagínate... Non digo día, que se xusto, eh? Imagínate un día sin, sin, música. Terrible. Imagínate... Eh, a música é a arte máis direta e máis consumida do mundo por varias razóns. Unha, porque a xente cando escoita a música non ten que estar Eh, prestando unha atención, non tens que estar sentado escoitando como se vas ao cine ou se estás lendo un Era que un, che dicir, eu che dicir que era a única música que se pode compartir con outras, Exacto. non? E eh, non tens que tar, estar, aí cos co cinco sentidos postos, non? Entón, a música é, eh, é fundamental nas nosas vidas, nas nosas vidas. E temos neste país músicas de calidade, non? Moitísima calidade, moitísima diversidade en todos os estilos con diversos eh, Eh, cunha diversidade estilística brutal tamén de, de, pues, eh, a hora das cousas que contamos non? eu creo que, que a música en galego ten algunha etiqueta que non lle que non lle fai ningún ben, non? Por exemplo, etiquetas de tipo de corte político mm -hmm. e cousas destas de, de que non teñen nada que ver coa, reali coa realidade de calquera persoa que vai a un concerto darase conta que... É que tens razón, que estaba... Mira, tens toda razón, ou sexa, ti cantas en galego e tens unha afinidade de política, ti cantas en catalán e eres indi. Sí, eres sí. o máis moderno do mundo. Sí, pero aparte, eu creo que, que dentro da música cantada en galego haberá pois, pues, todo tipo de, de, de todo discursos. Todo tipo, non? claro que sí. Eh, e eh, aparte creo que é un erro non buscarlle ese tipo de voltas non? A, a arte, eu que sei, eu non sei se... Eh, pues, que sei, se Picasso era eh, de unha maneira ou era no, outra dame exactamente igual, non? Realmente dame exactamente igual, o que sei que me importa é ver o que pintou. Entón, pois pues non afondemos en como era Dalí, por exemplo. Que, que, cada, que, cada, que temos exemplos non, esto, ao longo da, da historia da humanidade de, de xente que, que o mellor non era un, pues, grandes o, exemplos ou que, no, o que, o, o que non eran o que máis achegaba a nos ou a nosa forma Tambén, de, claro. de pensar cousa boa Cousa boa, justamente, isto, isto como moi da casa Cousa Quedale. boa, este sábado día 18 A partir das 8, 8 e 30 aproximadamente Na sala Capitol Ruxe Ruxe presenta o seu novo disco Un mundo perfecto Paga moito a pena mm, Letras me... que teñen moito que dicir En galego eh, non marchen Seguimos a falar con, con Bituco E continuamos a falar deste de novo disco De, de Ruxe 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 ameniar que no vas a que con Decidir, trozos de vida para llorar y e días de merda, ganas de fugir, caer al fondo y e a subir. nos nos que mergullar Novos planetas os que viaxar Mais firmamentos para imaginar Novos futuros polos que loitar E, e, está ben o de, o de un ollo a Wikipedia, non? E porque pode, sí. poder ver haber cousas que son verdade e cousas Sabería, que son... son eu, eu, non sabemos que non no, que no, que no escribe, nin que non di, nin que non deixe de dicir. Di a Wikipedia sobre a Rusia, Rusia. O tema As Escuras do disco Fervendo foi a cuarta canción máis votada en 2004 na Polski Radio que a radio estatal de Polonia polos seus ointes. Pois, pues, eh, obviamente, eu non sei, non no sabemos se si iso foi, foi certo ou non. O que, sí que sabemos é que, que naquela época, cando nos chegou esta, esta historia aos nosos ouvidos, Si sí. eh, sí que é certo que en internet eh, esta radio tiña unha... Bueno, tiña pues, a típica eh, información, internet E dentro desa de lista si sí que era certo Que a nosa canción estaba por aí entre as máis votadas O cal era unha cousa realmente extraña porque... É maravillosa. Eh, sí, o disco non se editou en, en Polonia. Ni sequera foi un disco que, que funcionou moi ben, tampouco aquí. Era un momento un pouco... Pero de repente unha canción... Sí. Eh, parece ser que sí, pero tamén é certo que nunca nos chamaron para tocar de Polonia. Claro. Pero bueno, na, na radio estaba, na lista estaba. Na cando... radio sí que estaba, sí que estaba tú. Entón xa, xa, xa o dato xa é ben curioso. Xa, sí, era un dato curioso. Xa, xa, xa non, fa, sí. non, non é necesario que se xa a cuarta ou a, que nos gustan moitos os rankings, sí, da igual. Eu a verdade que xa non, non me acordo, pero sí que estaba, eu creo que sí que estaba de cuarta. Eh, pero é a liberdade, momento. non? É a liberdade da, da arte que despois o que faz... Eh... E internet, non? Que sí, un... Sí. Internet cambiou o mundo pues, do, do revés, non? Eh... Falabas de de do disco anterior, non que era como unha especie de de ópera, de ópera rock, que vos encanta os é é, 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 é é ben curioso a cantidade de artistas que nun momento dado eh intentades tocar ese ese sí. ese ese tipo de de género e en este neste de daquela de desgracia que era a ópera rock que tiña que ter ese toque dramático, non? Sí, Pero sí, algo sí. era era unha ópera rock daquelo aquello, agora eh imos cara a, ao positivismo dun dun mundo perfecto. Letras eh, sinxelas, uh -huh. letras positivas, que que máis nos podemos atopar Eh, o que falábamos antes o timbre. Sempre mismo. agardo preguntar, sí, sí. como este disco, que alguén me diga, redondo. Redondo, Sem, sempre sea... sempre agardo agardo que alguén me diga iso. Non, eh, mira, eu creo que é un disco que é moi eh que claro, nós escoitan nós neste neste proceso de facer o disco, de compoñelo, de tocaro, de gravalo, de non sei que, imagínate non acabas estas narices do disco. Claro. Entón igual non somos nós os máis eh axeitados para os máis adecuados para falar disto, non? Pero eu creo que é un disco que que é moi agradable de escoitar é que é que che invita a levantarte, a botar a andar e, e, ver o mundo con outros ollos, o, Pelo menos é a nosa é, o que nos queremos, non? E, e a xente que escoito de momento van un pouco tiros por aí De dicir, joder, que a verdade é que é que como me alegra escoitar o disco, non? E que ten ese punto de, de edición das cousas que che fan sentir ben. Ti pensa que a música ao final non deixa de ser algo lúdico, non? E, e que, pues, o que buscas é eh, pasar un bon rato non escoitando. Entón, eu creo que este é un disco para pasalo ben escoitando un ratiño. Por que grava, grava un grupo hoxendía un disco? Porque somos de outra época, Carlos, somos de outra, de outra época e eh, en aquela época eh, pois pues, grabábanse discos e tamén por outra cuestión, non? Porque hai cancións que eu creo que teñen que ir da mão unha das outras. É dicir, eh, o de sacar singles que está moi ben, eu a min costa moito entendelo porque a min eh, creo que unha canción acaba dando sentido a outra, non? Entón aquí son 14 cancións e no fondo creo que todas precisan unhas, unhas das outras. Eh, e mola que vayan xuntiñas e a maneira de facelo no, non, non están non están colocadas eh, de calquera xeito. Hai, hai Exacto. Un... Sí, sí, eu creo que unha está ben, compaxínanse unhas as outras e e fanse pois as cancións un pouco máis importantes, non se van apoiadas unhas, unhas nas outras. Despois o formato, claro, aí a dos pois pode poñer nun zip, falgo si, sí, sí, claro. sería exactamente o mesmo. Pero que sei, non somos da época do, do disco. E o próximo queremos sacar en vinilo, que é un vinilo, pequeno o, soño que temos. En formato. Bueno, claro. hai moitos, hai moitos artistas que hoxendía están sí, sí, a sacar sí. en vinilo. Sí. O sea que hai a edición digital, sí, sí. E, e tamén a, a edición eh, vinilo. Estamos a falar do novo disco de, de Ruxe Ruxe Que se chama Un Mundo Perfecto Que se vai presentar este sábado día 18 A partir das 8, 8 e media da tarde aproximadamente Na sala Capitola, aquí en Compostela Que non volado podes perder Que non van actuar ele solo Senón que tamén hai outro grupo bueno, Que pode ser unha noite de, de sábado eh, pois Para enfrentar o domingo e o resto da vida Co positivismo que, que está a dicir a dicir bituco. O xa que o vosso próximo eh, obxectivo é eh, facer un vinilo. Si, sí, si, sí, si, sí, temos moitas ganas. De... Este xa era un pouco a idea, pero quedou un pouco longo, porque eran 14 cancións, pero a ver se, se temos un pouco de tempo, eh, pois para o ano, se non para o seguinte, facer oito ou nove cancións, facer un, un LP. A realidade de, dos, dos músicos, dos músicos galegos, despois de 20 anos, uh -huh. Seguides tendo os mesmos problemas eh, para publicar que podía ter... Ou, ou xa, bueno, ou xa, dicir ruxa, ruxa, xa abre portas. Eh, eu, a mí, é certo que, que cando un grupo ten pues, certa traxetoria eh, normalmente faixe ben, non? Entón, ruxa, Rusia ten, ten unha traxetoria pois, importante no feito de que levamos moitos anos e tocamos en festivais moi grandes, en tamén en sitios moi pequenos. Somos un grupo que... que... Bueno, certo que di ruxa ruxe e a todo o mundo xa soa. E máis, a todos, eu, eu, eu foi escoitar ruxa Rusia, e veu unha cabeza, eh, o ruxa ruxe eh, pegatina negra, sí, sí, sí. Mm, posta en mil sitios. E... Eh... Quero dicir, che, eh, eh, sodes un referente, só, es certo? son 20 anos, eh, claro, pois pues algo de pegada, pois pues, supoño que, que xa é, eh, te la que deixar casi por, por obriga, non? Porque son moitos anos. Pero um, o que, o que me falabas ti de, de se temos os mesmos atrancos, eu creo que agora estamos un momento eh, pois pues, complicado, non? No, no tema económico, como está o mundo enteiro, pero sí que, sí que temos eh, un bom momento para facer cousas, porque... Porque todo se abaratou moito, non? A hora de de pues agora de... hai un montón de estudios. Antes nos es primeiro disco tuvemos que ir a gravarlo a Madrid. Imagínate con uns gastos brutais. O, sea, o primeiro disco hai 20 anos, non non que marchar a Madrid. ¿verdad? Pois si, sí. non o primeiro disco non foi fai 20 anos, fai pois igual 16, non. Bueno, o... da igual, Igual. Si si, sí. sí, te... en Madrid, con... había que eh, todo era carísimo, sabes, todo o que tiña que ver con, con facer un disco era unha un tecnoloxía de, democrati democratizou, a arte, sí, sí. é verdade. Entón, pois agora hai estudios ao lado da casa, nos gravamos en Pousada Son con Iago Pico que pois témolo a 10 minutos da casa, non? Entón, todo iso foi sabaratando, tamén o feito de o que as edicións, non? Agora é moito máis barato editar un disco, fabricalo, que a fabricación pura Despois, as promos tamén son un pouco máis sinxelas, pois porque temos internet que é unha ferramenta brutal as redes sociais todo este tema, non? Entón eh, hai atrancos, hai problemas, pero ao final o tema é chegarlle a xente, non? Ser capaces de chegarlle a xente a que a que escoita a túa música e depois escolla se lle gusta ou non, e se se queda a escoitar ou non. Ese é o, a guerra e aí onde sí que seguimos precisando os grandes medios, as teles, as radios, os xornais, que son eh, fundamentais aínda non a día de hoxe para chegarlle a xente hai, de 19 anos, case 20, parece que isto é un un, un esta subida. Sí, sí. Pero pero quería quería preguntarche básicamente por por iso, referente a ti e aos compañeiros do grupo. Uh -huh. En 20 anos a vida muda moito e e parece má admirable porque habería quen casara, quen tibera fillos, quen eh cambiara de traballo, sí, a claro. parte de o sea, como sodes quen de seguir apostando por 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 ese por ese artístico, non deixalo morrer. Pois, porque, sí. porque o certo é que chegache de xa un nivel que podíades decir, mira, estivo ben. Sí, sí, sí. Aquí paramos, paramos no cumio non, e, e mellor unha retirada a tempo, pero aí seguides. Sí. Sí, pero eu creo que é unha cuestión xa de puro egoísmo, non? Cando che gusta tanto algo, cando xe gusta facer algo, o eh, faz con tanto entusiasmo, pois... Te, eh, nós sempre dicimos que é como o noso xoguete, non? Entón, gusta nos cuidar o xoguete, porque é o noso xoguete. E, efectivamente, a vida, pois, dache moitas... Jo, pois sempre ten momentos eh, difíciles, non? Pero entrar nun local de ensaio, pois, o mellor cunha amargura ou cun problema e, e ver como cando levas 10 minutos xa che vai pasando, cando levas medio hora xa non che acorda, cando levas unha hora ensaiando o gran problema é se metes un lá menor ou un lá maior xa o problema é xa outro e sales dali novo iso é, non ten prezo entón, por iso, por iso cantamos dos seis que estamos no grupo levamos tres dentro do inicio Tres dentro do inicio. Tres dentro o inicio. Despois os outros pois, pues, xa levan un tempo con nós, é verdade. Pois algún leva, pois, pues, non sei, máis de dez anos xa. Non? Entón, eh, andamos, andamos eh, un pouco vendo o punto que te cía o non do egoísmo e de, de pasalo ben e de disfrutalo, porque tamén somos conscientes de que un día se vai acabar, claro. Cando fai dez anos ningú pensábamos, agora sí que somos conscientes de que en algún momento teremos que deixalo eh aínda o aínda máis a el, non claro. vamos a disfrutalo porque hai que disfrutalo porque é unha é unha sorte non poderlo facer. Eh, temas de ayer de hoy de sempre o o sábado 18, a parte do gran disco. Mira, o sábado 18 em eh, é unha data para nós super bonita na que veñen un montón de que agardamos verbos por ali a vos tamén, no que veñen un montón de amigos a, a compartir con nos unha noite fermosa, tocamos cun, cun grupo que son espectaculares, que son noviños, estes están comezando, teñen 20 anos, eh, chamanse que son de, de Bugallido, aí ao lado, uh -huh. que son espectaculares, que nos dan un repaso brutal seguro esa noite, Eh, é unha noite moi bonita para nós, na que na que mires onde mires prácticamente coñeces case a todo o mundo, na que na que ves eh, pois pues como, como de alguna maneira, non, como que a xente ven a pois pues a darnos ánimos, non? E vos que lle des dar a xente. Que nós ímos lle dar a nosa ilusión e, e o noso traballo porque vamos ensaiando durísimo, eh, un, uns meses. E vamos lle dar pois, pues, o, o, todo o que temos, non vamos a intentar facelo o, o mellor que poidamos, como como sempre, e, e facerlles pasar unha noite, unha noite ben bonita, non que cando se metan na cama digan, "Ei, hoxe estivo moi ben." E lembrarlles que o mundo a pesares de todo, é perfecto. O mundo é un sitio perfecto, por moito que, que o ser humano se empeñe en, en, moitas veces, non en, en querer facerlle mal, en querer demostrar todo o contrario, o mundo é un sitio ben, ben bonito, ben perfecto. Xa sabedes, este sábado, 18 de abril, as, eh, a partir das 8 da tarde aproximadamente, na Sala Capitol preséntase o novo disco de Ruxe Ruxe, que se chama Un Mundo Perfecto non vos lo podedes perder. E si por calquera cousa, por calquera cousa, pero estas que, que, non, que non podedes facer nada, non podedes ir ao concerto, non podedes perdervos o disco de Ruxe Ruxe. Paga moito a pena. Eh, que estamos en Santiago Sí, para traervos isto, cousas boas. Estamos en Santiago Sí, en Correo Televisión. Se xa moi felices.